O goberno de Vilanova quere recompensar as persoas que considera que máis respectaron as medidas sanitarias, os cativos. Para elo convocaron os Reis Magos para que percorresen as rúas do municipio e entregasen un agasallo a cada neno e nena da vila. Los niños pequeños son los que llevan la mascarilla siempre, ¿eh?, mucho mejor que los adultos. Entonces, los reyes quieren premiar eso. Y como quieren premiar eso, y nosotros le agradecemos que en Vilanova de Arosa sus majestades quieran tener ese detalle especial con los niños, en Vilanova de Arosa los Reyes Magos le van a llevar el día 5 de enero, a lo largo de todo el día, casa por casa, un regalo a todos los niños de Villanueva de Arosa. As súas maxestades agasallarán a un total de 1120 nenos e nenas con idades comprendidas entre os 0 e os 12 anos. O reparto será de mañá en Vilanova e pola tarde nas parroquias. Dende o Concello piden aos cativos e aos pais que estean pendentes da chegada dos Reis. Todos los domicilios de los niños, a distintas horas, con lo cual, ¿qué le pedimos a los niños? Pues que estén en casa. Que estén en casa, que estén delante de casa, cuando pasen por allí los reyes, porque los reyes, tal como se hacía en el pabellón, pero esta vez no queremos una concentración en un local cerrado por temas obviamente de epidemiológicos, van a ir los reyes a los niños. Unha vez remate o reparto terá lugar unha cabalgata, pero diferente a dos anos anteriores. Después va a haber cabalgata igual, donde ya fijaremos otro tipo de normas, ¿eh?, que es que la gente la vea desde los balcones o desde delante de su casa, que no se aglomeren. No va a haber acto en el pabellón. Sí va a haber, por si algún niño no estaba en casa cuando pasaron los reyes, van a estar al aire libre y al lado del pabellón los Reyes Magos, si el tiempo lo permite, para darle un último regalo solo a los niños que no lo recibieron en su casa. Os nenos e nenas que non estaban en casa no momento do reparto poderán recoller os regalos noutros puntos de cada parroquia. Ademais de no pabillón, os reis tamén estarán nas igrexas de Baión, San Miguel, Tremoedo, Caleiro e no Pazo de Vista Real de Corón.